E agora con Natalia e con Marcos, que tamén teñen un posto aquí nesta feira do Porto da Barca, vamos a falar de castañas e de todo o que fai a súa asociación amarelante con produtos derivados da castaña e ca propia castaña. Que se pode encontrar a xente aquí? Pois aquí temos desde castaña seca ata despois fariña de castaña e os produtos que facemos con ela. Facemos nós todo o proceso, desde o cuidado dos soutos, a recollida, secamos as castañas, moemos a fariña e elaboramos os produtos. Temos bica feita de fariña de castañas, e temos folerpas, que son un produto novo que sacamos hai pouco e están pensados para ser unha alternativa aos cereais do almorzo. Están feitos tamén a base de fariña de castaña. Cando falamos do rural e hai que impulsar o rural impulsase con xente como a vos, que cree na terra e que fai cousiñas para poder seguir vivindo nela e disfrutar dela sobre todo, non? Esa é a idea, sí. Dice unha socia nosa sempre que o noso objetivo é vivir desto e non sobrevivir, non? Efectivamente. Neso estamos. Además aí, quanto tempo levades ca asociación? Un montón. Levamos 11 anos, me parece. 11 anos. Xa está consolidada. Uns van e outros veñen, non? Si é verdad que é duro, ademais a vida do campo como a teñen concebida, como se está concebida hoxe, é unha postal e é dura, pero por iso che ten que gustar, non podes vir, non? Home, a ver, o traballo do campo pois sempre máis sacrificado, aparte estás pendente do tempo, pero bueno, tamén hai xente que prefiere estar traballando ao aire libre sempre que pode antes que estar nunha oficina. Hai gustos. Por nada, sodes a asociación e vos en particular un exemplo a seguir para os que queiran vir para esta zona, vivir, disfrutala e entregarse á terra. Muy bien. Gracias.